Xa saben, o pasado sábado tivemos un acto, celebramos en Vigo un acto que se denominou ou denominamos Galicia Goberna, para dar conta do grado de cumprimento do programa electoral co que o Partido Popular de Galicia concurriu e gañou as pasadas eleccións autonómicas do 2024. No encontro, o presidente Alfonso Rueda afirmou que o 87% das medidas que incluíamos no programa estaban xa cumpridas ou en proceso ou en marcha, non?, en esta legislatura. Medidas que eran ambiciosas, pero tamén son realistas, pensadas para mellorar a vida de todos os galegos e galegas, marcando como prioridades as preocupacións da cidadanía, como son pois a vivenda, a atención primaria, a dependencia e a economía familiar. Ao longo destes 2 anos xa se adquiriron importantes compromisos como son a educación gratuita tanto ás escolas infantís como na universidade, a sanidade pública pioneira con cribados de campañas e campañas de vacinación ou o primeiro centro de protonterapia de España, o incremento do parque público de vivenda, o primeiro problema preocupación dos galegos e galegas e tamén os españois, ou o plan de choque da dependencia, un área tamén cada vez máis abandonada polo Goberno de España e que cada ano que pasa, financia con menos cartos, a pesar de estar obrigados por lei a financiar o 50%. E agora toca seguir traballando para dar cumprimento ao 100% do programa electoral, con 2 anos por diante para amosar que o Partido Popular de Galicia é o partido que máis se parece a Galicia e a mellor forza política para traballar pola Galicia calidade e pola Galicia do futuro. O acto que celebramos o pasado sábado só o pode facer o Partido Popular. Así o manifestou o presidente Rueda, porque cumpre, porque ten palabra e porque goberna dende a responsabilidade, a seriedade, con rigor e con responsabilidade. Imaxinan vostedes a un partido socialista organizando este tipo de encontro para facer un balance do seu traballo? Pois é inimaxinable. De que van falar? Pois miren, da lei de amnistía, do parador de Teruel, do Tito Berni, de Ábalos, de Koldo, de Cerdán, da muller de Pedro Sánchez, do seu irmán, do presidente da SEPI, da expresidenta da ADIF, da condena ao fiscal xeral do Estado, e tamén poderían falar de Zapatero. Zapatero é ese referente moral da esquerda, un referente que resulta que está imputado por presunto branqueo de capitais, organización criminal e tráfico de influencias. E sorprende que o Partido Socialista saia na súa defensa. E miren, quen defende a Zapatero só pode ser por dous motivos. Ou porque forma parte da trama de corrupción ou porque renunciou a defender os estándares democráticos que se lle exixen a un gobernante e que todos deberían respectar. Ademais, Rodríguez Zapatero foi unha peza imprescindible para que Pedro Sánchez hoxe sexa presidente do goberno. De feito, Zapatero hoxe non estaría imputado se Pedro Sánchez non puxera ao seu servizo o goberno de España. Só hai que ler o auto de 85 páxinas para darse conta de que está pringado todo o Consello de Ministros. Dende a ministra de Facenda, que autorizou o rescate de Plus Ultra, pasando polo ministro de Seguridade Social, que parece que fixo desaparecer un informe ca débeda da Seguridade Social que tiña a aerolínea. E cal é o obxectivo do PSOE? Pois seguir na Moncloa, ao coste que sexa. Tanto que xa fan acusacións e insinuacións sobre a xustiza que son absolutamente intolerables. Un poder xudicial independente é clave nun Estado democrático. Os ataques aos xuíces dos satélites do goberno, que se intensificaban a medida que a corrupción ía asediándoos máis e máis, non son para nada admisibles. Non existe unha conspiración de todos os poderes democráticos contra o Partido Socialista. En todo caso, existe Unha conspiración de todos os apoios de Pedro Sánchez contra a dignidade e a decencia democrática. O intento de manter a Sánchez ao fronte do goberno é algo do que teñen culpa todos e cada un dos compañeiros de filas do señor Pedro Sánchez e tamén os de aquí de Galicia. O Partido Socialista de Galicia respaldou a Zapatero e as directrices de Pedro Sánchez. O número un dos socialistas galegos, o señor Ramón Gómez Besteiro, dixo: "Eu creo en Zapatero e a Zapatero". Dixo onte, nun audio que distribuíu aos medios de comunicación tras faltar á sesión de control no Parlamento galego. Ata ese momento non se tiña pronunciado sobre José Luis Rodríguez Zapatero. Estivo moi ocupado. Miren, tan ocupado estuvo que o martes, cunhas declaracións convocadas a medios dende o día anterior, decidiu cambiar a previsión e deixar que fora Aitor Bouza, casi que o último deputado que entrou no Parlamento no grupo socialista, quen respostara ás preguntas dos medios tras coñecer a imputación de Zapatero. Nin o un, nin a dous que están alí no Parlamento de Galicia tiveron a valentía de saír a decir algo. Pero, como decía, onte considerou máis importante pois ir a Gudiña. E a que foi a Gudiña? Pois foi a vender como logro un servizo que deteriorou o seu propio partido, o goberno de Pedro Sánchez, as frecuencias do AVE que unen Galicia con Madrid. Bueno, é moi gracioso o vídeo que distribuiu o Partido Socialista, non? Se veía a Gómez Besteiro falando co exalcalde de Lugo, por certo, chamándolle alcalde, non sei si por despiste, porque aínda non se dou conta de que xa non gobernan en Lugo, e lle dicía algo así como: "Que nos iba a decir a nós aquí ás 5:15 da mañán?" Era cedo para o señor Besteiro. Pero bueno, brincadeiras aparte, non? Mentras Lara Méndez era entrevistada na TVG, Besteiro citábase na estación da Gudiña con algúns medios, eso sí, sin facer pública o día anterior esa visita, escondéndose. Tería medo o señor Besteiro a convocar a prensa e a ter que atender preguntas que lle incomodan? Pois mire, mentres aplaudía a frecuencia madrugadora do tren que fai a parada na Gudiña, o líder dos socialistas de Vigo, Abel Caballero, criticaba que o AVE a Madrid pare en Santiago porque se perde tempo. Como ven, un Partido Socialista de Galicia que se contradí, cada vez máis afastado da realidade, cada vez máis cobarde e cada vez con máis leas internas. Por poñer outro exemplo, Inés Rey. Inés Rey exixindo explicacións ao subdelegado do Goberno e compañeiro do partido a través dunha carta polos controis policiais do Partido Deportivo Andorra do pasado fin de semana. Un PSOE cada vez máis roto, máis fragmentado e, eso sí, moi guiadiños e moi unidos ao presidente Sánchez dende Madrid. Se di que hai que defender a toda costa ao señor Rodríguez Zapatero, os do PSdeG agochan a cabeza e deféndeno por riba do que de verdade deben defender, que son os galegos e galegas. E máis alá da defensa sen precedentes dos socialistas a un expresidente que está imputado con un auto moi serio e moi xustificado xurídicamente, pois tamén sorprende a actitude dos seus socios do BNG. Os nacionalistas galegos decidiron gardar silencio, co que lles gusta a eles falar destas cousas cando afectan a outros, non? Pois non foron capaces de dicir nada sobre a imputación de Rodríguez Zapatero ata hoxe. Nunha entrevista a Ana Pontón no Bos Días da TVG, a señora Pontón defendeu que o BNG ten unha posición moi clara contra a corrupción. Iso sí, dedicoulle máis tempo a criticar ao Partido Popular que a falar do que está de actualidade, a corrupción que está acabando co Partido Socialista. Cando se trata dos socialistas, son moi guiadiños. Pero cando teñen calquera oportunidade para dicir algo do Partido Popular, son os primeiros en criticar e xerar urxencia e caos, aínda que eso supoña afastarse da realidade. Tan bravos en Galicia e tan mansos en Madrid. E iso fai que a señora Pontón tamén sexa cómplice do que está acontecendo. Ademais de cómplice, trata de enganar aos galegos e galegas. Onte mesmo, na sesión de control do Parlamento, ao presidente Rueda, ela asegurou moi orgullosa que nas filas do BNG non hai ninguén condenado por corrupción. A señora Pontón mentiu. A señora Pontón mentiu onte. Porque voulle poñer un exemplo. O Tribunal Supremo condenou á exalcaldesa de Melide, a señora Socorro García Cea, a un ano e medio de prisión e a 3 de inhabilitación. Lembran vostedes como fora aquel caso? Pois gobernaba o bipartito, lle fixeron unha transferencia dende a Consellería de Industria, que gobernaba o BNG, para facer unha depuradora no polígono industrial. Esa depuradora nin se fixo, nin siquera se fixo acopio de materiais, pero a señora Socorro García Cea chegou a afirmar que estaba feita a depuradora. Pois ese é o Bloque Nacionalista Galego. Tamén foi condenada por prevaricación a exedil do BNG de Fene, Mariela Aguilar, por impedir o debate dunha moción de censura, por non falar de Pernando Barrena, que, home, ese non foi por corrupción, ese foi condenado por terrorismo, por delito de pertenza á banda armada. Pero iso ao BNG non lles impide que cada vez que se presentan ás eleccións europeas o leven na súa lista. Calquer día vemos como levan a Moncho Reboiras a título póstumo. En fin, cómplice dunha trama corrupta que, por certo, non sería posible sen o voto do BNG, que cogoberna en todas as institucións que pode co Partido Socialista. Estamos ante o goberno máis corrupto da historia de España e o BNG forma parte desa historia. Asistimos á degradación máxima do Estado de Dereito, á degradación máxima dun Estado. Ante isto, o único que procede é que os cidadáns decidan que tipo de goberno queren que os represente nas institucións. Fronte a un PSOE en descomposición e un BNG cómplice, está o Partido Popular, que ten respecto por la democracia, polas persoas e pola labor que deben facer os políticos, que é servir á cidadanía.